Fernando Blanco Guerra, que seguro tamén o coñecedes casi todos, arquitecto desde o ano 1974 para a Universidade de Barcelona. Nas súas palabras, pintor desde o ano 1980, escultor de numerosos monumentos desaparecidos en Pontevedra, Ourense, Carballiño e Santiago, como o Reloxo de Mareas, Plaza Nós, Árbol de Ferro, a conmemoración do Parlamento Galego, ou resistentes como o Parque de Julio Prieto, en Ourense, ou o Reloxo de Sol en Campos de Ourense. Profesor de proxectos na Escola de Arquitectura de Coruña desde o ano 1986, director do segundo curso de proxectos de arquitectura na Universidade de Miño en Guimarães no ano 1998. Entre diversas obras de arquitectura podemos citar a Bodega Miñamén, o Taller de Escultura para Luis Borrajo Marrabalde, o Hotel da Blanca en Leiro, Centros de Saúde en Castro de Reio Mar en Vigo, o Hotel Pousada de Vilavella en Ourense ou a Rúa da Casa de Rosa de Miguel en Reza. Numerosas exposicións, como a de Arquitectura Galega en Atlántica 80, en Bayona, outras como a Habana 53, con Luis Borrajo Enrique Conde, no ano 1982, na Casa da Barra no ano 95, na Galería Visual en Ourense no 98, outras como a Aproximación ao Deseño do século XX en Galicia no Museo Marco Vigo no 2004, así como numerosas conferencias e publicacións escritas. Fernando vai nos falar de Borrajo, o título do relatorio é Borrajo Blanco a Cortos Urbanos. Cando queira. Bueno, neste lugar tan formal e ceremónico, alegrame estar a ver se rompo un pouco o xero de parece que el Ministerio del Tiempo, pero sinto-me orgulloso de estar neste lugar máximo do Liceo, porque eu son do Carballiño, son valensano de pai e nai, Casa das Tiendas, na Levacoa, Zapateiro, na Cortés, ou sea que son das sultanzas, non sei se o sea, que non hai un ropa. Bueno, hai que ver e para ver. Pues, eu que sei, estas lembranzas post-mortem con longos períodos desaparecidos do rastro. Luis morreu no ano, eu penso que 2004, 2006, 2005, que se fai, non sabes, 40 anos. Entón, bueno, miña experiencia de coñecelo foi aquí en Ourense, desde a miña actividade arquitectónica, co taller que tiñamos o Gialpa na Plaza do Ferro, con Chus Blanco, a viuda de Jaime Casada. Empecé a traballar moi novo, no ano 74, bueno, as inquedanzas que tes a 24 anos non sabes se son nin radicales, nin certeras, solo anos despois sabes si tuveron sentido ou aplicación. Bueno, daquela coñecín a Luis, pois, da convivencia orensana, e no círculo, chamémoslle progresista da cidade, andaba moi na man de Pepe Conde Corval, o cual cumpleceamos recientemente, e tamén é outro ser fundamental da historia de Ourense, de Galiza, que agora empezas a reivindicar. Entonces, bueno, precisamente con Luis foi intereses comunes ao redor do espacio e a materia, e ao mesmo tempo unha sustancia común de índole política nos estertores do franquismo. Entón, eu situo naquele tempo como un alevín, digamos, ante seres loitadores que levaron moito máis tempo na batalla política, Manolo Pinarrey, que vemos aquí, e toda a tradición na cual nos estábamos inmersos. Pero en relación
relación intensa con Luis foi aparecendo en base ao tema artístico, non? E, de feito, vou ser un pouco máis rápido, porque se non facemos unha biografía demasiado extensa, non é o caso. Foi, sí, digamos, non, todo parece indicar neste maldito país que a xestación da modernidade artística se fragua desde o Atlántico 80. Quero discutir ese protocolo, porque é semicerto. Había grandes pintores fora de Galicia, estaba Laxeiro, estaba Dactas, estaban o uruguayo, etc. Unha dispersión provocada por franquismo, que a Atlántica concentrou unha atención ao expresionismo abstracto americano, que foi un vento renovador e esencial, pero non foi todo, nin hai que reducir todo a acción con Atlántica. De feito, Luis participou en Atlántica no último período, non? O inicio que fora aquela exposición era en Aguardia, en Bayona, pois non estaba, todo era simpático igual. En realidad dá un pouco igual, o que interesa son os conceptos. Nosa afición común alrededor do abstracto proviña daquela. Eu andaba pintando con precaucións e actuando como artista precavidamente, sumido profundamente na intensidade da arquitectura. Entón, aí é onde é interesante a nosa relación, porque foi un entendemento inmediato desde a posición de Luis en cuanto a atención da abstracción, en cuanto a herencia inmediata do mestre Oteiza, que significou todo para comenzar, un home fundamental que todos conocedes e que realmente sentou as bases do que era a escultura contemporánea en España. Entonces, bueno, daquela tuvemos unha intensidade, unha experiencia que María Victoria citou antes. Ella é un suceso desaparecido da memoria orensana, porque daquela nin tiñamos móviles, nin tiñamos interés en fixar os sucesos para contarlos despois. O interés noso era fondura anarquista e evitar, hasta nos sentaba mal registrar os sucesos. Tiñan que acontecer os sucesos, pero non había que recordarlos. De alguna maneira, Miki está aquí, Capela está aquí, compañeros de que la aventura fixéramos unha exposición moi aventurada en un baixo tremendo no ano 82 con outro super colega, Enrique Conde, que non sei por que non está aquí, tiña que estar, igualmente con Luis e conmigo, que era un baixo aí na avenida de Habana de 1000 metros, donde Luis presentou a súa obra potentísima, que insisto en darle o valor que ten. María Victoria falou con claridade en cuanto ao protocolo habitual dos nacionalismos, en cuanto a identificarse ou apoiarse na tradición etnográfica. Galicia é tremendo nese poderío. O Museo do Pobo Galego o expresa ahora, pero daquela hasta lle dábamos valor a magnífica solución dos feitos tradicionales, adorno, o carro, é dicir, pezas maravillosas. Aquela exposición do Luis a min deixarame deslumbrado, porque ele atreveuse a desmembrar o carro, descompoñelo e ir a sustancia esencial das pezas, das partes e a maneira de afinar con todo aquilo. Era unha belleza. Aquí temos unha percepción que logo xa foi evolucionando a súa escultura, unha renovación mental, o feito dos magníficas plegaduras, a súa herencia con Palazuelo, con outras esculturas, pero eu quero reseñar que maneira conectamos ca introducción da arquitectura e viceversa, de que maneira chegamos a facer intentos de simbiosis radical de escultura e arquitectura, feito que aquela non había experiencias en España. Foi un pretexto, e Santa Barballina aconteceu unha oportunidade de urbanizar unha zona de Belgrada, caótica, como suelen ser as zonas
a traseira dun ábside da Plaza Mayor Carballiño, unha vila de 12.000 habitantes, bueno, xa conocedes. Entonces, bueno, que é unha foto do estado en que estuveron as obras, digamos que ahora veremos un plano con máis detalle, pero é como un espacio residual fronteirizo entre o Carballiño moderno da Plaza Mayor do Concello e o Carballiño rural do barrio de Flores. E ficaba como un espacio traseiro en estado descomposto. E aí se nos ocurriu intervir, crear unha secuencia de espacio público traballado con elementos arquitectónicos e escultóricos fusionándose. Ahora veredes bueno, aí vedes algúns elementos no estado que se encontraron, pero nada de reproducción, non ten 40 anos, non foi doado a tomar. Pero bueno, que vedes aí un muro curvo, que se resolvía, aquí vedes a situación da zona, e o Concello, a Plaza Mayor enfrente, e hai o espacio residual no que falo entón desde a traseira, por ali, xa indo para aquí Carra, ao barrio de Flores. Xa esta foto pertenece á actualidade, daquela non era tan distinto, é dicir, xa había os monstruos que permitiron 9 plantas en calquer sitio, este é un edificio de 9 plantas, este é outro edificio de 9 plantas, entonces aquilo era caótico. Tuvemos a feliz idea de tratar de unificar toda esta traseira con un proxecto que tuvera de un lado o uso deste fonte de 1870, moi bonito, con os riñóns, conducir a auga, traela a un cruceiro que se situaba aquí ao lado de seu plano, era unha secuencia de estancias, un círculo que contiña un árbol de ferro, e alá, aquí vese mellor o conxunto, esta traseira, a nova traseira, o Concello, e desembocaba naquele triángulo espacial onde había un árbol mítico, Cercis, árbol de amor. Aquí foi onde era a insistencia da obra de Luis, formalizou un proxecto, bueno, recordo que era xeral, criando unha porta de ingreso a todo este tránsito, non? Por esa imaxe, era un muro que arrancaba do chao, íbase levantando e formalizaba un dintel que permitía o paso xa sentía na maxia do traballo reconstruído por nós por aquí. Total que xusto cando comenzou a obra estuvo contratada por dentro do ano 79 unha empresa constructora exemplar de matriz básica, maravillosos, precisamente un dos gerentes era el de Víctor Elice. Para nós era unha maravilla contar con os contratistas coste non tiñas que lidiar, senón xa aplaudían con a colaboración, pero apareceu a dificultade, como non, que foi a protesta dun veciño que habitaba aquí, que enseguida que veo o trazado que recollía a peza de Luis, unha peza abstracta, pois empezou a notar bronca ligera, pancarta, non quero a de Cesio, eu quero un cruceiro e un carroceiro, e tuvo éxito entre certo grupo de vecinos, o cual derivou nunhas constantes discusións que cristalizaron unha serie moi bonita, moi vanguardia, en cuanto aos conceptos, en a documentación toda, de conferencias públicas con discusións en directo, con el ciclo, nós como artistas, con grandes enfrentamentos da opinión media dos vecinos, ¿no? Que non comprendían iso non é un muro, iso é unha atrapallada, iso é un edificio, ese muro que fixetes aí cerca, chaman cerca, porque era del Paio Cerca, este muro famoso que vedes aquí, que era unha belleza, feito por Cantero, que justamente fixo o peine dos ventos en San Sebastián, chamaba o muro de ornamentacións, etc. Entón, unha que
temporada moi graciosa na cual había realmente ironía dentro de su pega, pero xa foi derivando en lentitud. O Concello para a obra, ante as discusións públicas, viñeran arquitectos e historiadores, unha discusión pública que recolleu a prensa, viñera Salvador López Calvo, que era catedrático de Coruña, viñera César Portela, viñera Antón Castro, que tamén era esta maniobra, e foron moi fructíferas as conversas en cuanto testimonio, pero o resultado final é que quedou empatada a obra por largo tempo. Eu conseguí seguir na liga como adquirir esta peza que vedes aquí abaixo era xusto a escultura de Luís que formalizaba vedes aí ese trazo, ese trazado con rayos, arrancaba de cero, pregábase sobre sí misma, levantaba hasta unha altura de máis de 3 metros e medio e deixa ese paso por baixo para acceder a todo o mundo que nós pensábamos maravilloso e táctil de esculto arquitecturas. Foi o que se detuvo, deixaba así tipo Ceces, que está bonito, e un sitio para unha pulpeira que actualmente sigue se pondo aí, non? Entón, eu quedou empantanado, pasaron anos, eu conseguí facer o árbol, un diseño meu, un árbol de ferro, estuve aquí tamén uns anos, logo retirouse, aí abreuse unha rúa, e total que o conxunto perdeu toda a cualidade de entidade completa, non? Entón, o valor realmente que tuvo no seu momento, o noso fallo foi un fallo de estrategia, porque con algo de inteligencia, eu creo que hubiéramos podido levar a cabo con algo de madurez, pero teníamos un convencimiento radical e a criticar da población, pois, da población dos vecinos próximos e iracundos era de un nivel lamentable. Entonces, a cousa non hubo maneira de resolverla por las boas nin por las malas, quedou unhas inútiles e eso era pleno siempre. Entonces, bueno, quedou registrado isto ben a corto en unha publicación de Mercedes Gallego, que é unha historiadora de arte, ten unha publicación sobre escultura pública galega, unha edición bastante descuidada en cuanto a fotografía, pero tengo algo que aí citaba o fallo dun intento utópico que era o noso, realmente ser capaces de poder colocar unha cousa contemporánea e moi radical nun lugar difícil, non? E que vedes o árbol de ferro colleu ese nome tamén por discusión, comentarios irónicos dos vecinos, e logo xa non van a darse eixa, que va ao aceite, logo cerca, é dicir, toda comentarios sobre a popular, sobre unha figura de índole abstracta, convertese nunha ironía moitas veces ridícula. Entonces, pues, bueno, a peza durou aí un tempo, 20 anos, hasta que logo un bo día, de novo, hubo intentos de urbanizar aquelo por parte dos pavos, acabaron chispando o muro. Aquí ven esa maqueta da peza de Luís, que se aprecia un pouco de claridade, pero sí, esta era a maqueta de un pliego, un muro de subida, formalizado unha porta. Isto tiña unha aportación, eu creo
vista, decir, porque vedes que o espacio non é folgado, non é amplio. Entón, a mí é unha discusión que caminamos con Luis bastante, decir, que ante a presión de un espacio pequeno hai veces en que consigues ampliarlo meténdolle máis metralla, é dicir, en vez de limpar e deixar aí apenas un chan, aí nos encaixamos a peza de Luis de modo que parecía como se fora un turuto destos de aceitunas, un gorronucho espetado nun lugar que expandía o espacio sorprendentemente. Estábamos na condición, chegamos a ver a medias, pero, bueno, o resultado finalmente foi todo isto viña realmente dramatizado e intensificado por un intento soñador de novos que éramos de actuar sobre o espacio público con implicación directa da escultura e a arquitectura nunha obra fundida daquela. Había habido unha exposición de Madrid mítica sobre este tema, correspondencias, arquitectos, escultores. Xa había presencia e conhecimento dos artistas comprometidos internacionalmente neste discurso escultor arquitectónico, Kurt Schweitzer, Tatlin, los grandes soviéticos, Nijinsky, Marcos Güell, Isamu Noguchi, bueno, unha colección. E deste traballamos sempre con unha idea de espacio e de escultura non obxetual. Entendemos a escultura obxetual, a escultura de bulto redondo, a escultura capaz de ter unha forza propia e estar en calquer sitio independente do entorno que rodea. Así, afortunadamente, permite que determinadas pezas pésimas podan estar en lugares dignos, sin ofender demasiado. E pezas maravillosas, como é Ortiz, cando aparece en Victoria, que as pezas que ten, que eu vi, afortunadamente, que me perdone o autor se está por aí, pero dixo, ao final sacaron bueno, se viu no periódico, unha escultura Hueviche, non, é unha figura vertical horripilante, perdón, que estaba por aí, entón, non sei se azar ou situación cavilada ou a súa sustitución. Pero quero dicir que a escultura de Balzac na plaza de Salamanca, que eu a vin ali, que é unha peza clásica, clasicista, de bulto redondo, que a súa inclinación tan poderosa era capaz de influir sobre as masas que circulaban ao redor dela nos festivales que había en Salamanca, é dicir, sin participación espacial directa. Entón, bueno, aquí tratábamos justamente de que a arquitectura fose escultura. Aí tamén moito que falar desto que estou falando, non? Porque a arquitectura tamén ten as súas protocolos, leyes, un arte moi complexo, con moitas variables, que non ten o grau de libertade que ten a escultura. Pero os intentos foron traballados con Luis na intención de facer partícipes o mesmo feito, un muro curvo que se plega, unha parede que se enrosca, que crea un ámbito dentro e fora, xa son valores arquitectónicos. Claro, cando apareceu Henry Moore, cando apareceu a escultura furada, pues antes a experiencia xeral, antes da memoria modernidade plástica, dos abstractos, todo era muito redondo, tallas magníficas, desde Miguel Ángel hasta os artistas figurativos máis tradicionales. Pero cando se empezou a traballar co espacio como protagonista, aparecer o oco como principio activo da construcción da materia, xa cousa mudou notablemente. Vou poñer outro exemplo de outra colaboración moi intensa tamén entre a escultura e a arquitectura con Luis, que este pouco conocido, é un edificio que eu fixe en Terreño nos anos 90, calculo, un edificio, bueno, promoción de admiración mexicana, e é
tellado proporcionado, hai veces un tellado de cristal que constituía o espacio baleiro do centro, agarrar un tremendo patio por onde se construían os accesos cheo de luz, que se chamado Corrala porque o modelo das corralas madrileñas de teatro en México tamén é moi doado o uso desta tipoloxía. En iso, na planta baixa, o proxecto consideraba unha galería comercial. Na tal galería comercial foi onde colocamos xuntos Luis Meiseu de facer unha peza que diseñou, que agora veredes, aí está. Aí vedes, isto é a galería comercial de planta baixa, que debaixo volvía a haber outra galería de semisótano. Entón, o proxecto de Luis consisteu nunha peza que se estendía a través de numerosas chapas plegadas que se corporizaban nunha unidade e permitía o paso da luz ao sótano a través de, decir, abría un suelo de cristal para pasear e ao tempo a peza instalada aí. Hai unha maqueta que ainda teño, e esta é unha peza pouco conocida do seu traballo, extraordinaria, porque Luis era un maestro facendo plegaduras, esta é a maqueta. Aí nos tempos de traballar na industria, apoiándose na man maravillosa do outro Luis, o plegador, Luis Bello, pero Bello non se aprecia, pero ten unhas cualidades extensas. Entonces, atravesaba o chan, entonces repartía o luz ao sótano a través dele. Entonces, tiña unha lectura moi especial, a escultura desconocida, nunca miramos nada así, que tú podías ver por baixo, por riba, con un chan no medio, non? E esta casi o chegamos a facer, pero, claro, por levo dono acabouse de ser. Aconteceu que o promotor morreu e quedou sin facerse a galería comercial. Pero o valor conceptual da figura de Corra, porque trepaba de un lado, levábate a construir dúas plantas por medio da luz, pero o tempo levábate a un mundo táctil inmediato, porque son formas perfectas, perfectamente este cono, a gana de acariciarlo. Entonces, pensábamos en que pasear por aí sería unha delicia, de paso que de tempo conectaba un nivel de abaixo con un nivel de arriba, e ao tempo trepaba, porque isto encima tiña un espacio de 6 plantas que iban configurando as cualidades superficiales. Entonces, ¿dónde está? Este é o espacio que hai encima da suposta peza que vamos a fazer, que ten unha particularidade moi extraña, que ten en días grises dos tristes galegos, cando chove, todo eso, hai máis luz dentro do espacio do patio que fora medido con un fotómetro, é dicir, difunde a luz do vidrio que se puxo encima. Outra experiencia tamén da mesma enfoque que tivemos. Claro, Luis, tuvemos vivencias activas de artistas colaborando en intensidade, descubrindo viaxes a Roma, coordinando con eles, escalando a cúpula de San Pedro, Santa Cruz de Raval, isto conocedo, pero igual non, tamén me interesa contar que foi unha promoción extraordinaria de Luis. A estación de Santa Cruz de Raval conseguiu ocupada, que a Renfe fixera unha concesión, e fixemos unha obreta con ánimo
ferro aplicadas ao traballo de Luís, pero tamén con ánimo de poder generar traballo para outros artistas. De momento, os máis que están aplicados á industria. Iso é unha foto reciente, aí tedes a nave que se fixo, había unha nave antigua, engadimos unha nave nova, e logo teña unha área exterior de exposicións e demais. Todo acabou ca morte de Luís, incluso un pouco antes, cos problemas económicos que levaron a Luís, pero Lila variante un proxecto, e desde entón quedou aí morte de Luís. Ahora teño entendido que hai actividade por parte de non sei quen, que non me chamaron, e que parece que hai intención de facer unha escola de patronaxe ou algo da man dos dominios, non sei cuáles, pero este país oscurantista non hai información sobre as cousas, e é unha pena porque realmente se foi un proxecto moi sentido, a vez do tren, que logo quedou sin usarse máis. Tiña un tratamento moi vanguardia, con chapa miniona, metálica, brillaba, está e tal cual, veis aí o estado que se topa de destrucción e falta de conservación. Este era a unión, a nave preexistente, que aí era onde se metía o taller de ferrería. Esta era a solución, faltaba unha marquesina, unha especita aí, o taller era un ánimo de ter centro de produción plástica, este era o interior, que tiña uns altillos posibles, talleres de dibuixo. Había tamén xente involucrada portuguesa, un gran amigo, en fin, todo quedou ali morto de risa. Quero sacarlo a conto porque debía haber sido un taller de producción da vanguardia, pois, galego, mexicana e demais, non? Por último, aquí hai unhas imaxes do árbol de ferro que se fixo no medio, que claro, podemos falar este xa a versión recreada da versión original da plaza. Claro, se temos unha vida prolongada, se morres aos 55 como Luís, joder, non dá tempo de logo reconstruir vidas pasadas, perdonando. Pero eu xa vou nos 75, xa non sei cantos anos teño, unha barbaridade. E de repente tuve unha oportunidade de reconstruir unha defeita como era o árbol que se retirara en 20 anos, tras moitos esforzos conseguir levantarlo de novo ahora, 20 anos despois, e dices, bueno, gracias al Señor me permitió vivir para hacerse, pero esa dilatación no tempo é o mismo que rememorar, o mismo que estamos facendo con Luís. Dice un ser que está fresco nas nosas vidas, que cuentas con él, centros de actividades intensas, broncas, placeres, felicidades, de todo, que desapareceu de toda a vida un tempo, logo reaparece. Hai un morro extraño ao tempo que non morre a xente, non morre. E sobre todo cando produces obxectos maravillosos como eu facía, non? Entón, claro, as rememoracións estas oficiales da Xunta de Galicia, el Consejo de Cultura del Mundo, el outro por aquí e por allá, a mí dá má risa un pouco, pero entendo que son necesarias o mismo que publicacións. Cando falaba da tremenda exposición que fixeramos Luís Borrajo, Enrique Conde e eu na Habana, que fora unha estimulada por a práctica, probablemente, pero en realidad viña estimulada por os nosos viaxes a Italia, conocer o mínima, descubrir cousas, e aquí ocupamos 1000 e pico metros, chegamos a facer unha instalación no centro, entre 4 columnas, que era feito entre os tres, con bandas de plástico de colores, constituindo unha arquitectura habitable de luces, sombras e colores que durou a exposición. Entón, pero faime gracia, porque agora nos temos que vivimos do teléfono móvil, de calquer mínimo registro ou posibilidade de asunto xa está fichado inmediatamente, fotografiado, recordado, guardado eternamente. Non quedamos ninguna sola foto daquela exposición, que había cousas increíbles.
simbiotizar a arquitectura e a escultura. Evidentemente, na historia recente tanto da arquitectura como da escultórica tampouco hai grandes producións que avanzaran neste enfoque de fusión como facía, que se deu Kurzweil nos seus hábitats convertidos en esculturas táctiles os soviéticos. Hai máis proximidade en relación aos discursos con todo o Landarte, o Richard Long, os grandes escultores ingleses da camiñata, ou da superficie terrestre e máis, non? Entón, bueno, xa podes parar, porque tanto paso o seguinte. Moitas gracias. Vídeo de imaxes que si hai de obras de Borrajo feitas, un vídeo que fixo a gentileza de Mani Moretón. Non sei se apagaremos as luces ou non, non sei que distribuir. Casi mellor, non? Sí. Bueno, van a avisar cualquier nos apaga, es que no sabemos dónde se apaga. Pero supoño que xa tedes unha peza que temos detrás, que é unha peza de Borrajo, que se deu Mari Moretón. Aquí queda na memoria. Gracias. Bueno, o título do vídeo é Borrajo, pegada trascendente, material, forma e non sei por onde iso. Que nivel do programa.
Música